O martes non pudemos adestrar por motivos do tempo, e bueno, a ver como están hoxe, e contamos que estén recuperados e ter a todos para o domingo. Sabíamos que equipos iban a estar máis ou menos na parte alta da tabla, bueno, agora estamos empezando todavía, vou facer colchón de puntos para cando veña a maldadas, nada, sabemos que Celanova e Polígono, bueno, sí, sabíamos que eran rivales directos que iban a estar aí. Sorprende que non deixen ningún punto todavía, pero bueno, están facendo moi ben e ves os resultados que ganan con solvencia. Sempre queres máis, como adestrador sempre queres máis, creo que estamos moi ben defensivamente, concedemos moi pouco, quizá igual o xogo en sí, pois queríamos ser máis constantes no en ter balón, en ser máis agresivos en última liña de tres cuartos, pero bueno, eso co tempo, pois conocéndonos todos un pouquiño máis, seguramente cheguemos a ese punto. É un rival que hasta que lle dura a gasolina febreiro ou marzo sempre está aí nos postos altos. Houve un ano que estuvo hasta a final da primeira volta primeiro ou segundo, e bueno, mientras teñen un moi bo once, que mientras lle responden todos, pois compiten contra todos. O que teñen eles é o bloque que fan, saben amarrarse os partidos hasta o final, sobre todo na súa casa. Vamos a encontrar un equipo con moita energía, sobre todo para apretar hacia diante. Se saltamos esa presión, pois teremos moitas opcións de facerlles daño, e se non, pois vamos a sufrir, porque eles con valor directo sobre Martín, sobre Quique que ficharon agora o ano pasado, generan moitas cousas e, bueno, temos que estar moi ben en defensa para poder ganar. Sobre todo agora que cambiaron a superficie, que erva artificial máis moderna, bueno, pódese xogar máis ao fútbol que en Loñoa de Melias, porque é un campo de dimensións boas. Que Bruno nos dá moita seguridade a todos, non? Incluso os que non xogan, os que xogan a parte defensiva, creo que nos está dando moita seguridade, sobre todo porque o balón que vai á espalda, el se ocupa de cubrir a espalda dos centrais, despois saídas por alto domina moi ben a área, aínda que se non sea moi corpulento, despois o xogo de pés na salida de balón axúdanos moitísimo porque é un xogador máis, e creo que, bueno, que non é un xogador para esta categoría, está o demostrando, ojalá este aquí moito tempo con nós. Antón eu conocino en pretemporada, desde o primer día me gustou porque me gustan ese tipo de xogadores con descaro, con desparpajo, que non se arrugan. Intentamos melloralo todos os días, creo que ten que ser máis constante no xogo, máis non tan intermitente, pero sabemos que cando aparece que é determinante. Intentaremos que sea máis determinante moitos máis momentos do partido.